Moi bons días a todos e a todas. Benvidas a esta nova cita do ciclo que temos aí na pantalla, ben grande, para que se note ben. Este ciclo na Biblioteca de Galicia faise poesía, perdón. Un ciclo que, como sabedes, pusemos en marcha desde a Biblioteca de Galicia para celebrar, por unha parte, obviamente, o 10º aniversario da creación desta Biblioteca de Galicia, e, por outra banda, dentro do marco temporal deste 21 de marzo, do Día da Poesía no que nos atopamos, precisamente para facer unha serie de intervencións poético e algo máis vinculadas, como digo, coa celebración do Día da Poesía, que precisamente hoxe se celebra neste domingo 21 de marzo. Quero darlles a benvida e as grazas por estaren aquí a Alba Cid e a Miguel Cajigal. Este ciclo organizámolo arredor de poetas que na interacción coas persoas da Biblioteca de Galicia escollían quen era a outra parte participante na súa intervención. Deixamos plena liberdade para que cada quen puidese escoller a súa parte, a súa contraparte, e no caso de Alba Cid, escolleu a Miguel Cajigal. Por lo tanto, este ciclo, estas 5 intervencións que temos ao longo deste mes e principios do mes de abril, son cada unha delas absolutamente diferentes. Non só porque a protagonista sexa unha persoa, unha poeta, un poeta totalmente diferentes, senón tamén porque o formato da intervención cambia radicalmente pola presenza dunha persoa da outra parte que, como digo, radicalmente diferente, cada unha delas. É dicir, na primeira intervención, Yolanda Castaño tivo como a outra parte a Isaac Garabatos, por lo tanto foi unha intervención poética musical. Na segunda intervención, García Teijeiro tivo como contraparte a súa traductora, e, por lo tanto, o formato e a intervención foi nese diálogo entre o creador e a súa traductora, e neste caso, Alba Cid ten como contraparte a Miguel Cajigal, máis coñecido seguramente por barroquista, e, por lo tanto, aquí vais establecer, digo eu, e eles nos dirán agora, unha intervención onde poesía e arte van dialogar durante os próximos minutos. Pola miña parte máis nada, grazas por estar aquí e moitas grazas tamén a todos vos por estar hoxe aquí, celebrando entre todos este Día da Poesía do ano 2021. Ben, pois vou comezar por agradecer... Está ben? Sí? En orde. Vou comezar por agradecer o convite á Biblioteca de Galicia. Pareceme un xesto moi fermoso, moi natural, unha maneira moi libre tamén de festexar a poesía e de festexar tamén estes anos de vida da propia biblioteca. Estou encantada de estar aquí, estou encantada tamén de atoparme neste ciclo, tan ben rodeada no ciclo. Moitísimas grazas tamén polas palabras a Anxo, moitísimas grazas a todas vos, a todos vos por estardes aquí, e a Miguel por aceptar a aventura, que non é pouco. Que vai a ser unha aventura, eu penso que interesante. Eu tamén quero agradecer a posibilidade de estar aquí con vos, porque o certo é que levo unha semana de viaxe con este Atlas de Alba maravillosa, e vamos a ver se a nosa conversa vos interesa. Que fermoso pensar que os deuses abondan. Así, a escada na folla esquerda non é máis que un fragmento da ascensión ao monte Hua Shan, unha das 5 montañas sagradas chinesas. Un camiño de táboas no extenso ceo, traducen os guías, o sendeiro dos soldados. En suma, 10.000 chanzos tallados na roca granítica, e sobre eles visitantes e monxes nunha grilanda infinita, seres que ascenden buscando a visión ou a inmortalidade, tal vez unha opresión no peito e chas, no cumio non hai máis que un templo convertido en salón de té e un arbusto, cor prata, que a fatiga confunde cunha silva crepitante, como o peito, como as carpas, ata que o peso das ofrendas volve coral a ramas.
A viaxe forma parte da historia da arte e da historia das persoas. E cando comecei a ler Atlas, que ten un nome ademais moi suxestivo, eu recoñezo que eu era adicto aos Atlas cando era neno, entón, o certo é que cando tiven o libro na miña man xa lle decía a Alba que era como público perfecto eu para disfrutar co libro dentro do primeiro momento. Esta idea da viaxe me parecía moi suxestiva. Vos fixechedes unha viaxe parecida ao do poema para estar hoxe aquí, non? O importante ou interesante dos espazos son como os habitamos e como habitamos o interior. Eu lle preguntaba a Alba, con motivo deste poema, como ela encaixaba esa reflexión sobre o espazo, porque algo que me parece moi interesante dese poema é que entende moi ben a natureza sagrada do espacio, non? Esa idea de que ao chegar ao final o que hai é un espazo baleiro, non? A idea do espazo baleiro foi probablemente o que máis me gustou do poema. As viaxes que ti fas son viaxes interiores, exteriores, viaxes xeográficas, viaxes cos obxectos? Pois supoño que de todo un pouco. Isto no fondo ten bastante que ver tamén co propio proceso de creación ou co propio proceso que segue cada poema, pero é certo, teño para min, que hai algo na escrita de poesía, algo que ten moito que ver cos baleiros, ou algo que ten moito que ver cun espazo non marcado, non? Cun camiño dun punto a outro punto, ás veces dun xénero a outro xénero, non? Ás veces entre a palabra e a imaxe, iso é tamén algo bastante evidente coido neste libro, e todo iso acaba casando nos poemas. Coido que hai estrategias, por así dicir, non? Ou achegas moi diferentes nos distintos poemas, pero que é evidente que eu acabo manchándome moito, acabo dialogando bastante con aqueles elementos que me atraen o suficiente como para escribir sobre eles. Entón, é evidente que disto, non, desta pequena ascensión a unha das montañas sagradas chinesas que acabamos de facer, por aquí hai elementos, por suposto, da cultura chinesa ben importantes, están por aí esas carpas, está por aí ese arbusto crepitante de golpe no medio da nada, non, un salón de té no medio da nada. Supoño que todo iso ten que ver co lento proceso de escrita, non? Co proceso de impregnación que adoita acompañar a cada un destes poemas. Iso é unha parte que a mí personalmente me interesa moito, non? Precisamente o proceso. Eu veño doutro mundo, aínda que, bueno, no mundo no que eu habito tamén temos que escribir, pero escribir dunha maneira bastante diferente a que facedes as poetas. Eu che preguntaba moito, non? Eu quería que hoxe falásemos moito desa idea do proceso, de como comeza un poema, porque eu podo saber máis ou menos como os artistas ou as artistas adoitan a comezar unha obra, unha escultura, un edificio, normalmente por encarga, pero como comeza un poema? Como comezas ti un poema? Pois eu teño contado, creo que non descubro moito neste sentido, para min o relevante é a fascinación. É o momento no que eu sinto que hai algo que me interpela o suficiente ou que desperta determinados aspectos, non? Da miña interioridade o suficiente como para querer acompañalo ou para querer investigalo, para seguirlle a pista un pouquiño. Tamén é certo, e tamén o comentábamos, que hai un punto azaroso dentro disto, non? Que ten moito que ver con quen somos e como imos batendo case contra o mundo, non? Aquilo que nos pasa polo camiño, aquilo que imos atopando, e logo tamén están esas casualidades. Falábamos de que, por exemplo, nun determinado momento, non, atopo, pois iso, lenzos en tea de araña, atopo mapas, cartas de navegación moi extrañas, construídas ou cunha materialidade que nunca intuíra, que nunca vira, gárdoas nunha carpeta do ordenador, e acaban casando, non, cunha imaxe que se incorpora a esa carpeta moitos meses despois. E de aí emerxe algo diferente, non? Entón, é innegable a pulsión da fascinación de algo que nos chama seguramente por quen somos, pero tamén é bastante evidente que o azar e que a confianza na intuición, que a min nun mundo, en certo modo, tan cientifista, me parece super importante, porque a intuición fala moito de todo aquilo que non é o medo. A intuición só funciona cando non hai medo por diante, non? E para min é algo realmente, en fin, algo que compre homenaxear se eu falo de como concibo ou como comezo a escribir. O libro titúlase Mapa.
un mapa, non. O libro titúlase Atlas, e un atlas é un conxunto de mapas. O interesante dos poemas de Alba neste libro é que serven exactamente como iso, non? Serven como mapas de diferentes naturezas, de diferentes xeitos de orientarnos en espazos que non coñecemos. Eu lle contaba a Alba, algo que a mí me sucede, un pouco autobiográfico, é que igual un dos efectos secundarios de dedicarme máis á investigación científica ou á divulgación é que desaprendín a ler. Eu agora estou aprendendo a ler de volta coa poesía, porque a min cóstame moitísimo ler narrativa. Porque, claro, cando estás acostumado a ler artigos científicos, estás acostumado a ler en diagonal. Entón, o ritmo, cando eu collo unha novela, para min é terrible, porque doume de conta de que xa pasei 4 páxinas e non prestei suficiente atención, non estaba desfrutando do ritmo. Entón, para min, Atlas foi como unha desas evolucións que estou tendo para volver a reaprender a ler. E dende ese punto de vista, para min, Atlas foi doblemente un mapa. Por un lado, o mapa de Alba para coñecer naturezas que eu non coñecía, e, por outro lado, o mapa do poema, de cada poema, para volver a recoñecer a escritura e a lectura, na miña parte. É interesante que, cando debatimos moito sobre os poemas do libro, os poemas de Alba son moi narrativos. Con moi poucas palabras, conseguen describir moito máis que unha grande chuvia de palabras. E iso resultame moi interesante. Ata certo punto, isto me recordaba moito, e de aí un pouco o reto que lle lancei a Alba para hoxe, a moitos elementos artísticos, algúns aparecen no libro, e os vamos a ver, que serven como referencias pequenas, non? Como pequenas referencias para atopar un mundo que está detrás, ou como pequenos mapas que serven, non sei se máis, como diste, para ocultar o coñecemento ou para dalo a coñecer. E vamos a ver un exemplo, porque trouxemos unhas imaxes que igual vos gustan, e que vos poden traer referencias un pouco inesperadas. Esa referencia non está no libro, pero a mí me recordaba moito algo que sí está no libro. Non sei se queres ler agora o poema, e despois falamos de por qué. Vou ler as primeiras partes realmente de Cartas de navegación polinesias. Comeza cunha cita que non é propiamente unha traducción, senón é máis un tire a frouxa meu con John Ashbery. En algures alguén viaxa furiosamente cara a ti, a unha velocidade impensável, non o sentes? Mira, viaxa día e noite, cruzando treboadas de neve, a calor de mil limias, saltos de auga, canóns, pero saberá onde atoparte, poderá recoñecerte cando te vexa e darche o que trae para ti. 1. O tempo dispón os corpos. Cando aprenderemos que todas as cousas se desprazan? As dunas e as algas, a admiración entre iguais, os continentes en cada xornada de traballo das estrelas. Fora do noso campo visual, en completo silencio, fúndanse illas coralíferas. 2. O navegante capaz de calibrar as correntes do océano dentro do corpo. Apenas un tremor na raíz da espiña dorsal, o aceno dun misto cando prende. O navegante pode dobrarse na proa da súa canoa e apreciar, corpo a corpo, as vibracións do navío. Coa mesma sutileza, tap, tap, dos dedos sobre un ábaco. 3. É esta arte un modo de transmitir un saber ou de ocultalo? En terra firme, as mans dos mariños polinesios confeccionan cartas de navegación, tramas, escollen fitas de coco e nervaduras de plantas a modo de correntes mariñas, moedas e cunchas a modo de illas, fíos, coral, os arrecifes non figuran. Da súa habilidade resulta algo que só pode lerse co tacto e que só interpretará correctamente quen o creou. Algo que só interpretará correctamente quen o creou. E cando eu lía isto, me recordaba a eso que vedes na imaxe. Non sei se alguén o recoñece, pero iso é unha das páxinas máis importantes do Códice Calixtino. Contén o canto dos peregrinos que viaxaban, que facían unha viaxe, a través dos seus propios atlas e coas súas propias referencias, e chegaban a Galicia, e chegaban a Compostela. E ese canto que vedes aí
que vedes esas cabeciñas negras que parecen as pequenas illas polinesias, esas cabeciñas negras son notas, pero son notas que non teñen referencia ninguna. Son notas previas a que existise un acordo común para decidir onde ían estar as notas. E por iso tamén interpretalas require unha certa habilidade. Ti me falabas moito desta idea, non? Da idea destas cartografías, porque iso non deixa de ser unha cartografía musical, como as cartografías polinesias, que tamén veremos, e que non sabemos exactamente se ese tipo de produtos serven para ocultar o coñecemento, para compartilo, e que é unha idea que te suxire moitas cousas. Sí, é certo. A primeira vez que atopei unha fotografía das antigas cartas de navegación polinesias, que a día de hoxe coido que existen máis como un intento, non, de recuperar unha tradición perdida, como un intento case de facer un souvenir de algo que xa non ten unha validez real. Cando as atopei sorprendeume moito ver ata que punto era algo persoal. Quero dicir, non tiña case nada que ver coa idea moderna que podemos ter de cartografía que nos serve, non? Que é un modo de distribuir o coñecemento, senón que era moito máis unha especie de peregrinaxe secreta en modo de transcribir esa peregrinaxe secreta para cada quen. Tanto é así que estas cartas de navegación que cada mariñeiro confeccionaba nin sequera normalmente as metía a navegar por medo a que rompesen, por medo a que lles pasase algo, non? Fíxome realmente moita ilusión a descoberta e pensei canto hai moitas veces na arte de todo isto, non? Ata que punto certas artes que nos parece que funcionan sempre como diálogo aberto ou como comunicación non son tamén un constante encriptado, non? Coido que sí, que é unha idea que vertebra máis dun poema por aquí, que me interesa moito, e xa digo, non só en relación co que pode ser unha descoberta casual como esta, senón para chegar a comprender como acabamos producindo, non? Como acabamos creando determinados obxectos artísticos. Porque os obxectos artísticos non sempre son de lingua común. Moitas veces eses obxectos artísticos se crean no idioma da persoa que os crea, da artista, do artista, e despois o resto aprendemos ese idioma. Eso pasou moitísimas veces na historia da arte. Temos os impresionistas, temos os posimpresionistas, temos moitísimas correntes nas cales, un pouco como eses marinos polinesios que fan a súa propia simplificación e síntese do mundo para eles poder tirar dela de alguma maneira apoiar a súa memoria, pois moitos artistas e moitas artistas crean a súa propia linguaxe e despois somos o resto o que nos adaptamos a eso, non? Esa idea de diferentes linguaxes eu tamén a vexo no teu libro. É algo que a mí me parece fascinante. Eu atlas lino para diante e para atrás, exactamente como se debe ler un atlas, non? Cotexando, comparando os diferentes continentes que aparecen no libro, pois chegando a Asia e lembrando que hai cousas que me recordaban a Europa, e chegando despois a Oceanía e lembrando cousas que me recordaban tamén a parte americana. Esa conexión, en realidade, é túa. É a túa visión, son os teus mapas polinesios do mundo, non? É certo. Isto tamén ten un punto emocionante que seguramente é descubrir que cando fas algo que ten moito que ver coa túa interioridade, non? Ou coas túas propias fascinacións, ese algo pode incluso chegar a ser compartido. Isto é algo que non deixa de sorprenderme, porque para min, efectivamente, era un libro cheo de antollos, se queredes, non? Ou cheo de rarezas, cheo de búsquedas que me interesaran moito, pero que non sabía ata que punto, por máis que haxa arquitecturas moi conscientes e por máis que logo a propia ordenación como Atlas, pois penso que axude, non? A entender estas viaxes barcopolianas, de algún xeito, aínda que todo iso sexa certo, non deixa de sorprenderme a posibilidade de conectar co outro, non? Como ese ser unha mesma, ser un mesmo petando contra o mundo, ao final acaba funcionando, non? Podemos dialogar, non? Malia todas as encriptacións, malia todos os segredos, ou malia todas as sorpresas, malia todas as distancias que haxa, acabamos podendo dialogar. E isto é algo ben importante. Interésame moito esa idea de que, dende a túa visión, a través dos poemas, podemos ver mundos moi diferentes, pero nos que hai un sustrato común, ou un sustrato que ti atopas. A min recórdame moito, parece como moi cliché, ou podemos ir ao punto común da nosa cultura, a Homero.
E falábamos moito da Ilíada e da Odisea, porque cando nos lemos a Ilíada e a Odisea, a perspectiva dos séculos nos engana bastante, sobre todo no caso da Odisea. A Odisea e tamén a Ilíada é un resumo de diferentes mundos que se reproducen neses poemas. Para nós son gregos antigos todos, pero cando unha persoa do século V antes de Cristo escoitaba esas historias, diferenciaba os diferentes tipos de gregos, porque eran culturas diferentes. E o poeta intenta facer esa diferenciación, incluso na maneira na que fala de cada unha desas persoas. Cando ti pousas a túa ollada en algo concreto, a min me ensinaches un concepto que me parece fascinante, porque eu o levo ao meu mundo, que é o concepto do xesto, non? Esa idea do xesto na poesía. Na arte o xesto está xa moi tipificado, está moi localizado, sobre todo na arte contemporánea. Pois esa idea da pincelada, non, do brochazo, ou incluso na propia música, o xesto se pode transmitir a través dunha interpretación. Pero ti falábasme moito de como o xesto en poesía aparece cando ti conectas varios puntos, non? Por exemplo, cando atopas un obxecto que está pintado sobre tea de araña. Sí, imos tirar un pouquiño do fío do xesto, porque me parece importante. Isto xurdiu en conversas, sendo realistas, non? E seguramente, tal e como dicimos xesto, poderíamos empregar outra palabra. A que me refería eu aquí propiamente? A que coido que, digamos que a pedra de toque dos meus poemas, e isto é algo que só conseguín ver co tempo, ten máis que ver con aquilo que se acaba trenzando, con aquilo que se acaba superpoñendo, efectivamente con algo que non sei como definir se non é de maneira xestual. Non ten tanto que ver coa loita, coas posibilidades da linguaxe, por así dicir, non ten tanto que ver coa beta da linguaxe que é tan importante na poesía das últimas décadas, na poesía contemporánea, senón que ten moito máis que ver con isto, cos materiais que vou atopando, cos materiais que se mesturan e con a onde se levan, non? Que contradicións aparecen, que loitas aparecen entre eles, e como imos tirando de todo isto. Sí, a imaxe que acabamos de poñer aí lévame a un poema, tal vez podemos comezar por aí, por ler un pouquichiño este poema, titulado Da pintura en tea de araña. Leo vos os primeiros fragmentos. Como os planetas, os coloreados, Venus que declina ou Marte, así os seus rostros no ladino val de Púster, monxes dos Alpes tiroleses que percorren os montes colleitando os tecidos de irugas e arañas, secrecións tubulares, gasas que despois compre limpar, dispoñer en capas e estirar nun marco, nun bastidor oval como a beleza das nun bastidor oval como a beleza das princesas flamengas ou os mapas das primeiras representacións do mundo. Isto é o século XVI, e observámolos avanzar entre os arbustos. As capas ondean e prenden, anéis de crecemento ou liques, anícanse ata escoitar a fuxida dos insectos e a retracción das sombras, introducen os antebrazos no escuro e van retirando as redes, estroncan o peito montaña, pero avanzan. Isto ten ben que ver, non, co descubrimento desta arte, co descubrimento deste lenzo que a día de hoxe nos parece tan peculiar e casi imposible, non? Coido que se conservan como uns 150 exemplares destes lenzos, destes cadros, en tea de araña. Aquí ábrese, digamos, pois outra porta, outra veta ben relevante, que é a transcendencia da arte, non? Ou a loita cos propios materiais, o sentido dos propios materiais á hora de crear un obxecto artístico. Un dos motivos polos que tanto interesaban estas teas de araña como lenzo, como bastidor, non? Dispostas nun bastidor, era a posibilidade de que as atravesase a luz e de que acabasen sendo algo que poder colocar, pois imaginade, a maneira dunha vidreira, non? Algo que poder colocar e que tivese de alguna maneira vida propia ou unha luz a través, non? Son descobertas peculiares. Esta foi completamente azarosa e a día de hoxe iso conservamos poucas, coido que unhas cento e pico no mundo. O primeiro exemplo aparece no poema, é o que vedes, por suposto, o seu carón,
pois non deixa de ser un exemplo, pero que xa sufriu un pouquiño máis, porque, por suposto, a conservación de determinados obxectos é ben complicada, sexa a arte que sexa, non? Ou sexa a materialidade que sexa, no fondo. Eu, cando lía o teu poema sobre estes lenzos sobre tea de araña, pensaba moito no proceso, no proceso de fabricar este tipo de obxectos tan preciosos, tan delicados, e ao mesmo tempo nas persoas que os fabrican. E aí salíanme varias ideas nas que despois estivemos falando, estivemos debatendo moito, sobre a propia idea de como no proceso invisibilízanse a man de moitas persoas. Cando nos vemos esas imaxes que temos aí, igual non somos conscientes do enorme proceso que hai detrás, non? Convértense en pezas que non teñen autoría prácticamente, non? Que desaparece a autoría porque o importante é o resultado final. En ese resultado final hai un proceso minucioso, delicado, non sei se moi semellante a como pode ser compoñer un poema, non? Precisamente minucioso, delicado, e conseguindo unha imaxe final na que o resultado é todo, e que nos transmite unha sensación, pero donde desaparece a idea de autor ou de autora. Eso era un tema que queríamos hoxe falar aquí, porque Alba xoga moito coa idea do apócrifo. E a min resultame moi interesante cando leo o libro, porque unha palabra que se repite varias veces no libro é a palabra guía. E tamén o propio título de Atlas lembra un pouco esa idea. Non coñecemos os nomes da maioría dos grandes cartógrafos e cartógrafas da historia, porque o que facían era traballar para fabricar e construir canles para que nos comunicásemos co mundo e nos orientásemos no mundo. Entón, esa idea de que ti xogues co concepto de apócrifo nun poema gústame moito, porque de alguna maneira como que ao mesmo tempo, despois de traballar esa idea do xesto, unha vez que o xesto xa está trazado, deixas que o poema viva só, ou que nos guíe. Como o pensas ti? Pode ser. A ver, realmente coido que crear apócrifos foi algo moi natural. Por qué? Porque os primeiros poemas deste libro eran propiamente historias naturais. É dicir, eu prendía nun elemento, chamémoslle tulipáns, historia dos tulipáns, etc., e acababa afondando nel. Que acontece? Que cando iso quería converterse en poema, eu era moi consciente de que había un momento no que me interesaba moito rachar coa verdade, no que o que quería era trenzar, por veces humor incluso, trenzar un pouquiño verdade e ficción. Entón, por suposto que o apócrifo tiña sentido. É unha maneira de ser clara, non, de ser aberta e dicir, vou ensinarche, non? Imos construir aquí unha historia dos tulipáns, pero ollo, é unha historia apócrifa, é unha historia que fala de como puideron ser as alucinacións nos Países Baixos a forza de comer en tulipáns, non? Confundidos con que elemento era aquilo, que bulbo extraño era aquel. Hai bastante de naturalidade niso e supoño que tamén hai un desexo de non mostrar unha voz autoritaria ou non mostrar ningún tipo de presenza impoñente nos poemas. Impórtame máis ben trazar o percorrido ou tender un pouco unha man ao proceso aberto que é o propio poema, o que nos vai regalando tanto esa intuición como ese traballo, digamos, con todos estes materiais e coas palabras. Aínda que, como dixemos ao inicio, pois as palabras ou a superficie do poema eu adoite sempre mantela limpa ou mantela bastante clara, non? Penso que xa hai suficiente contido, non? Suficientes transparencias, suficientes imaxes por trás como para non engadirlle unha capa de retórica, digamos, o que aí xa está. Entón, nese sentido, pois ás veces o mellor soan como medianamente despoxados ou orais os poemas. Iso é algo que comentábamos tamén, alegroume, non? Escoitarche que de alguna maneira che parecía que fluían naturalmente, que non había como un esforzo, non? Mais alá dos esforzos que se poidan dar cos propios materiais, que non o había.
Isto para min é moi, moi importante. E da mesma maneira, e penso que de algún xeito tamén conecta con esa importancia do xesto. Carson, que é unha das poetas que aparecen por aquí citadas, insistiu máis dunha vez na necesidade de que as palabras funcionen nun poema como brochazos de significado. É dicir, que nos distanciemos un pouquiño e só nese momento consigamos entender o que está acontecendo aí, pero que funcionen de maneira orgánica, non? Que todo aquilo que fondo, que forma, funcione ben, naturalmente. Claro, iso leva a toda a lógica de que o libro se titule como se titula, porque ao final, igual que cando empregamos un mapa, sabemos que está ben feito porque nos serve para chegar aos sitios, con naturalidade, os poemas deste libro nos serven para chegar a sitios con naturalidade. Pero Alba vai nos contar un segredo, que o título do libro, en realidade, pois, ao principio non estaba tan claro. Non? Cando eu lin o libro, me parecía tan evidente que non se podía titular de outra maneira, que me resulta moi interesante esta idea. Quizáis, cando ti creas estes poemas, faz ese proceso como de eliminar o eu ata tal punto que igual o título ten que chegar, non? Ou non sei se ten que chegar só, eliminar un pouco esa idea de impoñer un título ou de colocarlle un título moi retórico, non? Isto da retórica que decías, e ao final o título é un título descriptivo, non? Ao final é un atlas. Completamente. Para título despoxado este, non? No fondo, o proceso foi tal que así, isto teño contado en máis dunha ocasión, eu só cando compilei os poemas vin que de algún xeito non deixaba de ser un atlas persoal, porque había demasiado movimento, había demasiadas frechas tiradas a diferentes lugares do mundo, e dixen, perfecto, imos facer diferentes ciclos, imos converter isto nun atlas. Entón, dende ese momento, para min era un atlas, pero o segredo que se refire Miguel aquí é a que atlas sempre foi como o nome de familia, para entendernos, non? Era o nome entre a xente que me rodeaba naquel momento, e eu non acababa de velo, non acababa de ter moi claro que fose o seu título final. Era o título práctico, o título descritivo. Custoume velo, custoume entender que non había que buscar máis alá, que podía ser así de simple, non? Así de aberto no fondo, ter todo o sentido. E a día de hoxe estou contenta, con quedar con estas 5 letriñas, sen máis. Ás veces, cando lle chamamos as cousas de maneira familiar, lle chamamos de maneira mellor. Correcto. Entón, é como cando estamos na casa e lle chamamos as cousas por un nome que non é o seu, pero que para nós pode ter todo o sentido. E de alguna maneira, probablemente entendo, que nese sentido o título acaba chegando dunha forma natural, e non dunha forma, non só retórica, senón dunha forma consciente. Sí. Pasa moito na arte. A maior parte das obras de arte da historia non teñen título, nunca tiveron título. Nos lles poñemos título porque queremos telas catalogadas, clasificadas, atopalas, non? Queremos poder entrar nun museo e ir a ver esta escultura que queremos ver. Entón precisamos un título para decirlle a persoa que está na porta, mira, quero ver esta. Entón hai que poñerle un título para entendernos. E me resultaba moi interesante, e outra conexión máis coa arte, ese proceso teu de poñerlle ese título ao libro, que finalmente é o teu título, é o título doméstico, o título familiar e emotivo, pero que realmente non necesariamente funciona como un título, senón que funciona como unha clasificación. Non? Vamos a poñerlle a etiqueta do que realmente é. Pois é un atlas. Pois é un atlas, ten que chamarse atlas. Acabo de lembrar algo ben curioso e que nos fía moi ben co inicio, é que xustamente o poema que inicia o ciclo asiático, o que lin xusto ao comezar, é o único poema sen título do libro. E no fondo ten todo sentido, non? Por esa idea de baleiro que comentábamos antes, por esa ascensión dunha ringleira de seres, non? Na que se mesturan pois peregrinos, na que se mesturan guías de viaxe, e sabe Deus quen. Ascendendo por unha montaña escarpada, precisamente é o único poema sen título do libro. Eu diría que o resto dos poemas, en certo modo, son tamén moi descritivos, ás veces xogan un pouquiño máis, como as historias apócrifas, pero sí, ten todo sentido. Confiar nesa intuición de que non facía falta máis realmente ca describir o que aquí estaba. Ou incluso de agardar a que o título caia un pouco polo seu propio peso. Ou se nos vamos á arte que todo o mundo coñece,
temos moitísimos exemplos precisamente disto mesmo, non? O Guernica de Picasso non se titula o Guernica de Picasso, se acabou titulando o Guernica a partir do tempo e acabou adquirindo un contido que probablemente non tiña nun primeiro momento. Entón, interesábame moito como persoa que coñece máis ben esa outra parte da producción, porque eu na producción literaria non coñezo tanto, e na poética estou empezando agora a coñecer máis grazas a Alba, que o proceso fose tan semellante. Moitas veces, cando un compositor, unha compositora comeza unha peza, non sabe que vai a ser, como é lóxico. Non sabe se vai a ser unha sinfonía ou unha sonata para piano, pois de momento vai andando. E cando ande máis, xa saberemos o que vai ser. E ao final, penso que esa sensación de naturalidade que se ten cando se lee o libro é precisamente que o libro dá a enganosa sensación de estar feito sen esforzo, non? E, por tanto, se lee sen esforzo. Digo que enganosa porque, evidentemente, o proceso é moi laborioso. E, precisamente, aí volvemos un pouco ao símil musical, non? Os grandes intérpretes son aqueles intérpretes que son capaces de executar e que pareza fácil. Pero detrás dese parece fácil está todo o traballo para conseguir que pareza fácil. Non hai nada máis difícil na arte que facer que pareza fácil. Entón, nese sentido, penso que o libro teu xoga moi ben nesa dinámica, non? De que é moi natural, é unha guía, é unha conversa na que nos levas a moitos lugares e case sen que nos decatemos, nos lanzas ideas conectadas e todo flúe. Pero detrás hai bastante traballo. E de recolección e de tempo é moi minucioso. Sí, realmente eu son de escrita lenta, non podo dicir outra cousa. Ás veces sorpréndome atopando pois nas típicas libretas que emprego un pouco para todo, para o que cumpra escribir, atopando inicios de poemas que levan pechados, moitísimo tempo, e descubro que aí xa estaban como unhas primeiras liñas. Pásame o mesmo con Instagram, e isto é gracioso, cando se fai así a arqueoloxía dunha mesma, e se chega a post moi antigos e dis, anda, pero se justamente estas liñas de aquí foron logo o inicio de determinado poema. Neste caso, o poema do descubrimento das migracións é un poema que, curiosamente, no seu día saíra, ou a primeira parte dese poema saíra dunha nota de Instagram. Entón, é certo que hai moito, non? Hai moito de recompilación. Eu tamén son bastante amante das enumeracións, da descripción como tal, debería dicir. Sí, aquí temos un exemplo de Instagram, realmente. Non sei, isto tamén o comentamos con certo detalle, como para min e durante moito tempo, sobre todo hai uns aniños, foi moito unha especie de diario de probas, ou foi moito un diario persoal, unha maneira de ir trazando links que me interesaban e de ir guardando materiais, non? E penso que me acompañou moito como proceso de descoberta que deu pé a determinadas peculiaridades deste mesmo atlas, como o ensaio final. O ensaio final realmente nace un pouquiño abeirado a unhas imaxes e a un período da miña vida no que fotografei plantas durante anos, non? Creo que é importante, creo que ás veces que tendemos a demonizar moito determinadas plataformas, pero que, como todo nesta vida, dependerá do uso, non, que cada quen faga delas, e que é importante ás veces poder botar a ollada atrás e ver como funcionou iso ou como te nutriu, ata que punto conseguiches descubrir cousas que logo chegaban a ser outra cousa, digamos. Ese uso de Instagram, neste caso, a min resultame moi interesante, tamén estou moito en redes, porque eu sempre insisto moito na idea de que as redes ou as plataformas digitais son ferramentas, e como calquera ferramenta, ti podes usala ben, usala mal, usala moi mal, ou usala para algo construtivo. Un martelo pode empregarse para agredir a un veciño ou pode empregarse para construir algo espectacular. E o mesmo ocurre con Instagram, con Twitter ou con calquera plataforma. Cando as primeiras persoas que facían fotografía botánica, pois a fotografía era algo completamente novo e se deron de conta de que a fotografía era fundamental para poder reproducir, capturar, describir. Hai unha cousa que a mí sempre me chamou a atención, é que a arte científica, que segue a ser unha disciplina moi potente, coa que temos ademais moitos vínculos e moitas conexións Alba e máis eu,
moitas veces a xente que estuda determinadas disciplinas científicas a min me din que lle resultan máis útiles os debuxos que as fotos, porque nos debuxos se pode ir á esencia. Entón, se ti queres describir unha flor, unha planta, un insecto, un músculo, co debuxo podes crear o paradigma desa flor, desa planta, dese insecto ou dese músculo, mentres que cunha cámara de fotos tes que procurar un que sexa perfecto, un exemplar que sexa perfecto para poder fotografalo. Nese sentido é moi interesante que ti tamén tes moita fascinación por este proceso e, de feito, descubrimos que temos moitos artistas favoritos en común, como Georgia O'Keeffe ou como Paul Klee, que son dous artistas que traballan moito con esa idea de analizar o pequeno, de ir ao detalle, de inventariar prácticamente a realidade e, sobre todo, de acercar o foco, non? Que probablemente é algo que despois veremos nas túas fotos e que se ve moi ben nos cadros de Georgia O'Keeffe, esa idea de aproximarse tanto ás cousas para velas desde unha perspectiva que normalmente non repararas neso. Non sei se aí pode estar tamén a esencia da poesía en sí mesma. Para min, o que seguro está é algo ben relevante, que é a posibilidade de crear un silencio. Como achegarnos a observar algo moi de preto ou como achegarnos a debuxalo, a fotografalo, acaba posibilitando unha observación desa realidade que doutra maneira non teríamos nunca. Parece, non sei, agora mesmo acabo de ter un cruce, non sei se era Georgia O'Keeffe ou se era propiamente Karl Blossfeldt, que con quen o fotógrafo, non, botánico, co que dialogo ao final do Atlas. Pero sei que un deles insistía en que na relevancia de tomar tempo para observar, non para observar unha flor, para observar unha planta. Que implica realmente observar? Entendemos a día de hoxe o que é observar e non simplemente case deglutir, non sei, tragar imaxes, que é o que facemos constantemente. Que aparece, non, nese silencio, nese diálogo persoal que acabamos tendo con aquilo o que dedicamos tempo. Isto é ben relevante. Tanto polo lado de Georgia O'Keeffe, que me parece moi suxerente, e que me deu pistas en determinado momento a que facía eu, non? Observando todas aquelas plantas, aquelas flores que tiñamos na aldea, por que as observaba, tampouco hai que indagar moito máis alá. Penso que Francesca Goodman tiña unhas declaracións neste sentido que sempre me pareceron ideais, perfectas. Era algo así como non hai que darlle máis voltas. Fotografíame a min mesma, úsome a min mesma porque son aquilo que teño a man. No meu caso tivo moito que ver con iso. Realmente penso que nos forma moito aquilo que nos rodea, que nos condiciona en gran medida, non? Aprendín moito a ver con estes exercicios. Tamén é certo que a miña xeración foi a xeración das cámaras digitais. Penso que nacemos case con elas na adolescencia, non? Aprendemos a ver con elas tamén. Georgia está por aí, Paul Klee está por aí. A min de Paul Klee fascíname a apertura, a apertura total aos materiais, non? A materialidade é unha ollada moi de neno que non abandona nunca e que a min me encanta. Eu creo que ás veces se me atisba, non? Como unha certa inocencia ou como, sí, un certo punto infantil, digamos, que en Paul Klee atopo e que me encontro como moi reconfortada de atopar, non? En moitos cadros del. Entón, Paul Klee está por aí, é moi importante. E logo hai outras homenaxes, sobre todo na páxina inicial, na páxina da dedicatoria, pero non só, tamén hai homenaxes veladas, como poden ser fotógrafos, un fotógrafo de trampa nocturna, digamos, da escuridade, por así dicir, eu como Ed Ruscha, que é considerado hoxe artista pop, segurísimo, que vistes moitísimos cadros del, de gasolineiras, moitísimos cadros con texto sobre impreso, e que é alguén que tamén me parece enormemente inspirador na maneira de relacionarse con aquilo que el mesmo consegue crear. Curiosamente, é un destes artistas que traballan moitísimo coa lingua, que traballa con fragmentos de fala que escoita, non? Ou coa linguaxe da publicidade, coa linguaxe que chega a él, un pouco como John Ashbery, que por certo é outro poeta que a min me forma, non hai mes que non volva a John Ashbery, e que, non sei, a familiaridade que teño con ele é ben importante. Pois Ed Ruscha, precisamente, interésame moito por
ata que punto consegue entender que toda a lingua que nos rodea pode ser obxecto artístico, non? E pode chegar a representarse nun cadro de determinadas maneiras, pero tamén me interesa moito dende o punto de vista da súa biografía, porque foi alguén que dedicou anos e anos a traballar con caligrafías, pero a traballar con caligrafía como método de subsistencia, basicamente. E logo diso, cando xa se fixo artista, propiamente en algún momento recuperou, non? Aquelas caligrafías que foran precisamente o seu traballo durante anos, non? Entón, non sei, todos eles me aportan algo, eu diría que todos eles me ensinaron a ver e por iso andan por aquí, non? Por iso atravesan o Atlas. A ti te ensinan outros a ver, ti nos ensinas a non saber outras cousas. Volvendo un pouco á idea da naturalidade que antes falábamos, penso que o máis interesante de como relatas e como describes e como narras, porque en realidade insisto moito nesta idea de que o libro é moi narrativo, como narras realidades lonxanas, cunha naturalidade que busca fuxir, por un lado, da emoción exagerada, pero tamén do pintoresco. E iso é unha cousa que me parece moi sutil, porque, por exemplo, cando nos falas da esclavitude animal utilizada para pescar, que era un feito que eu non coñecía, teño que recoñecelo, e cando nos falas de algunhas cuestións case antropolóxicas que aparecen no libro, sobre todo de mundos completamente afastados dos nosos, non o fas desde ese punto de vista da curiosidade, do anecdótico, senón dende unha naturalidade que a mí me dá a sensación de que ti vivises ali, de que ti, cando eu lía o libro e iba máis ou menos pola metade, tiña a sensación de Alba ten que ter polo menos 400 anos, e ten que ter pasado polo menos 50 anos en cada un dos lugares que salen no libro, porque o seu coñecemento é tan natural como para poder levarnos directamente ao lugar, tendo a sensación de coñecelo, porque temos a sensación de que ti tamén o coñeces, como se xa levases moito tempo ali. Non sei se me explico. Non é unha ollada de turista, non é unha ollada de que curioso, mira isto que fan os pescadores. Non, é unha ollada de así é como se fan as cousas. E atopar detrás desa ollada as conexións. Claro, isto seguramente teña que ver pois co propio proceso e co tempo que ao final destino a investigar cada un destes aspectos, non? A que precisamente realmente adoitase ir máis alá do primeiro impacto e incluso da idea inicial, non? Daquilo que me interpela. O que acabo comentando, o que acabo trenzando nos poemas, hai cambios moi importantes. Eu son consciente de que, aínda que haxa como tal, porque existe, no meu caso, un proceso de investigación en moitos dos poemas, non? Que acompaña a moitos dos poemas e que tal vez, quero crer, faríame feliz crer, que é o que lle dá pois esta sensación de naturalidade ou de verdade ou de certo coñecemento non real a través das realidades que aparecen por aquí. É certo que máis alá diso, eu confío moitísimo no propio proceso, no que vai xurdindo no propio proceso de comprensión, que no fondo o proceso de escrita é sempre, de escrita de non importa que, é sempre un diálogo con nos mesmas, é sempre un proceso de comprensión profundo e sorprendente. Hai un momento no que perdemos, non? Perdemos a pista do que queríamos ou de que pensábamos que íamos facer no poema e aparecen outras cousas. E ese momento é fascinante, debo dicir. A min é dos momentos que me enganchan propiamente a poesía. Non sei, alégrame esta visión, o non exótico do libro, non? O elemento non exótico do libro. Porque penso que a miña ollada non ten nada que ver con iso, realmente, que cando me aproximo a todo isto, me aproximo de maneira moi aberta, moi real, non? Intentando indagar nas propias complexidades de cada un destes asuntos, non? Entón non tería sentido que a abordaxe fose outra. O que se apreza cando lees calquera dos poemas é que ti tes un coñecemento que non aparece no poema necesariamente, pero que se reflicte no poema. Dende o punto de vista de que ti tes que coñecer moi ben un ambiente para poder transmitir ese ambiente. Iso é algo que a min como historiador me interesa moito, e de feito recentemente falei moito deste tema, non? Do rigor, da investigación. Interésame moito esta idea da investigación para a poesía, non? Porque ao final a investigación debe de ser un proceso, entendo eu,
que leve a autora ou o autor a coñecer o contexto no que se move, non necesariamente a ter que reflexar ese contexto despois no poema, senón a entendelo. E cando entendes os engranaxes da sociedade que vas a contar, xa sexa nunha novela, nun conto ou nun poema, entón é cando xa podes lanzarte a contalo. Aínda que non todo vai a aparecer en cámara. Eso me lembraba moito, me cruzou unha idea, que é unha anécdota bastante coñecida, non sei se a coñecedes, de que Alfred Hitchcock, cando facía as súas películas, era un home moi obsesionado porque todo o que aparecía nas películas fose real. E se aparecía, por exemplo, un moble con 10 caixóns, el mandaba que enchesen de cousas os caixóns. Non que fose un moble baleiro, senón que tiña que ser un moble real, non? Unha das escenas máis famosas da historia do cinema precisamente é o primeiro retrete operativo que aparece nunha película, porque ele insistiu moito en que o cuarto de baño de Psicosis tiña que funcionar como un cuarto de baño de verdade, tiña que ter auga, e se tirabas da cisterna tiña que funcionar, porque para algo era un cuarto de baño, aínda que só vaya a ser de atrezo, ten que funcionar todos os elementos, non? Esta anécdota que pode ser así como un pouco extemporánea, a mí me leva a reconstruir de alguna maneira todo ese proceso que ti tes detrás de cada poema e me parece abrumador, no sentido de que para que flúa, para que teñamos esa sensación de estar nun lugar sen recurrir ao exotismo, que o exotismo estea completamente fora e tendo a posibilidade de camiñar, non? Eu, despois de cada poema, teño a sensación de quedar polo lugar que describes ou pola época que describes e poder darme un paseo, me parece que a mirada ten que ser tremendamente científica. É dicir, non sei se ti te ves a ti mesma con esa mirada científica, pero teño a sensación, e por algo que falamos xa teño tamén a intuición, de que eres tremendamente metódica a hora de definir os elementos que hai detrás, aínda que despois non aparezan necesariamente no poema. Claro, o mellor non é algo que faga conscientemente dende o inicio, pero é case imposible que eu acabe traballando ou que acabe falando das relacións, dos afectos, a través da pesca con cormoráns, que foi unha práctica imperial e que a día de hoxe se conserva máis ben como unha especie de show para turistas. É casi imposible que eu poida falar diso se non intento empaparme debidamente do que foi, non? Das diferentes modalidades realmente de pesca con cormorán que existiron, de ata que punto aínda nos quedan gravados, que entendo que está por aquí, sí, gravados do período Edo, no que se ve como chegaban a acender determinados fachos para que os peixes se achegasen o máximo posible ás barcas e os cormoráns aínda o tivesen máis doado, non? E fose como, en fin, todo bastante práctico e bastante económico para todos, non? Entón, creo que non podería facelo de outra maneira, non? Que precisamente o xesto do que antes falábamos únicamente o podo conseguir se acabo afondando o suficiente ou se acabo contaminándome o suficiente desas culturas, deses ambientes, desas curiosidades. Senón non podería chegar a ver o que hai no poema. Efectivamente hai moito, pero moito que queda fora dos poemas. Isto é ben curioso. Eu diría que ás veces hai que limpar, parece que doe un pouquiño, pero hai que limpar, vaise decantando moi ben o que vai quedando na páxina. Eu non son unha persoa de reescritura, eu normalmente cambio moi pouquiñas cousas nos poemas unha vez están escritos, aínda que tarde algo en poñerme a escribilos. Sobre todo esa cuestión, en poñerme a escribilos. Estou moito máis co proceso anterior, non? Que é ese proceso de coñecemento, de diálogo con esas realidades, de fascinación seguramente tamén, de exploración. Ata que punto científica? Pois non o sei, pero iso está aí. Digo que non o sei porque en certo modo está sempre moi movida inicialmente pola intuición ou polo entusiasmo. Entón non o sei. O que está claro é que logo, sí, hai un proceso de decantación consciente e, por suposto, hai un levar a outro lugar estes asuntos nos que deteño a mirada, porque se hai algo que caracteriza, penso, os poemas é sempre o xogo de capas, non? É sempre que facemos con aquilo no que reparo inicialmente e aquilo do que realmente quero falar, que o mellor non son precisamente nin os lenzos en tea de araña, nin son precisamente os mapas, nin son precisamente os cormoráns, senón que adoitan ser pois outras cuestións. Ao final é como poñer un pouco o macro da cámara a funcionar, non? Nesas imaxes que nos achegan tanto á realidade que nos fan, por un lado, tomar máis consciencia de como a realidade é e, por outro lado, que nos chegan a crear como unha atmósfera propia. É dicir,
funcionando como unha especie de microscopio que se achega moito ao que queres contar, ata o punto de que nos transmite esa sensación de entendelo, de poder entender a lógica que hai detrás e de poder entender mecanismos moi complexos, mecanismos sociais, mecanismos históricos, mecanismos incluso da propia artesanía humana ou das propias técnicas humanas que están reflectidos nos poemas. Nese sentido, a miña experiencia, debo decir, que foi tremendamente rica. Eu poucas veces con tan poucas páxinas tiven tantas sensacións, sensacións tan diferentes, e sobre todo a idea de facer unha viaxe realmente a través da métrica e a través do concepto que tes detrás de cada unha das creacións, de cada unha das composicións do libro, poder ter unha idea incluso da conexión entre diferentes culturas, que é algo que evidentemente a min como profesional me interesa moito, esa idea de como a túa ollada, o teu xesto, comunica elementos dende Xapón, pasando pola China, chegando ata Exipto, ata os Estados Unidos, ata calquera lugar do mundo, onde se ven unha serie de ritmos que se reproducen en diferentes culturas e que nos levan a pensar que en realidade nun atlas poden caber moitas cousas. É un atlas finiño, pero é un atlas no que caben moitas cousas, e máis incluso que en outros atlas moito máis grosos. Non sei se queres que rematemos con algo en particular ou como ti eres a artista. Pois realmente, penso que acabas de proxectar, sí, efectivamente, unha das fotografías de plantas das que vos falaba antes e que constitúen ese ensaio final. Aquí hai outro segredo, nunca contado, é que este ensaio inicialmente bebeu moito dun libro de artista de Ronnie Horn, que é un libro que creo que se chamaba Outra Auga, no que lo que facía era acompañar diferentes imaxes, diferentes momentos, diferentes días, diferentes vistas da auga, ollo, só da auga do Támesis, non? En Londres. Entón, ia acompañando esas fotografías dunha serie de notas a pé de imaxe moi poéticas, realmente, non? E logo doutra cuestión bastante máis complexa e bastante máis social. Pero, en todo caso, a propia forma do ensaio final bebeu un pouquiño dese libro de artista. No fondo, tamén era unha maneira de render contas a aquela Alba que pasará anos fotografando plantas e aprendendo a mirar, creo, non? Que realmente tamén é algo do que vai moito Atlas, aínda que non sei se queda claro. É a miña propia aprendizaxe, sí, ante o mundo, a miña propia maneira de acabar abrindo os ollos a cousas ben distintas. Pois non sei, coido que para darlle peche, así intentando facer un círculo total, vou lervos precisamente as primeiras partes do poema máis antigo, que era a historia apócrifa dos tulipáns ou as alucinacións nos Países Baixos. 1. As plantas perennes precisan de moito tempo para crecer. É o caso dos tulipáns, as frechas envenenadas do teixo, as historias. 2. Contra a crenza popular, floristas incluídas, os tulipáns non son orixinarios de Holanda, senón de Anatolia. Esa é a aclaración que introducirei cando as mans na terra, artillería de sedas, prudencia inútil, dunha alianza que cambias de dedo e perdes igualmente. Tal vez che musite, incluso, que Anatolia procede do grego, que desde os peristilos xónicos significaba leste, e conforme se erguían as 1500 estancias do Palacio de Cnosos, a palabra soldábase con Ana Telein, que ven sendo alba, que ven sendo erguerse sobre calquer horizonte. Pequeno occidental, confías na historia das palabras porque nunca puideches confiar na dos homes. E até aquí. E moitísimas grazas unha vez máis. Moitísimas grazas, Miguel. Grazas a ti e grazas a vos.